e autor dunha ampla obra literaria que abarca xéneros e mereceu o recoñecemento e críticas do público. Licenciado en Filoloxía Galego-Portuguesa pola Universidade de Santiago de Compostela, na actualidade traballa como subdirector para edicións xerais en Galicia. Entre 2006 e 2010 ocupou o cargo de vicepresidente da Asociación Galega de Escritores. É máster en Literatura Infantil e é membro fundador da Asociación Espacio Lectura. Foi colaborador habitual de diversos medios de comunicación, como A Nosa Terra, A Voz de Galicia, O País, etc. Toda a súa obra caracterízase por un deseso de renovación formal e un posicionamento rebelde e inconformista que o confía en gran solidez e unidade, sexa calseso o xénero empleado. Seu labor creativa tamén abarcou a ilustración dos seus libros infantís a través do diseño, con tipografías ou con base fotográfica. Fran Alonso ten libros de poemarios infantis juvenis e algunhas novelas. Dentro dos seus poemarios destacamos o de Persianas, Pedramole dos nervios, Idades, O meu gato de poeta, Transicións, Poemas brevanos para ler os ollos e algúns máis. Dentro dos infantis podemos ver Araña e Meseu, Cartas de amor, Silencio e o de Que limos para galego, Contos nerviosos. E dentro de novela, Brillo dos elefantes, Males de cabeza. Bueno, pois agora vamos a escoitar o que nos vai contar Fran Alonso. Moitas grazas ás vosas compañeras, escoitades ben, non? Moitas grazas ás vosas compañeras pola presentación e pola súa valentía de sair a presentar, que non sempre é fácil, ás veces resulta tenso, non? Verdad? A min, que teño moitos anos, tamén me resulta ás veces tenso poñerme en determinados lugares a falar, non? Eu pensei, bueno, isto só nos pasa a alguna xente, non? Pero pasa de todo o mundo. Outro día non exhibistes, supoño que non o vistes, pero na entrega do Premio Nobel en Estocolmo de literatura que Bob Dylan non foi, unha cantante que se chama Patti Smith, que leva miles de concertos dados, percorrido todo o mundo, puxose moi nerviosa e esqueceuse da letra. Ou seja, que todo o mundo se pon nervioso cando está en situacións difíciles, non? Situacións extremas. Bueno, espero falar un pouquinho, non demasiado, para que logo vos fagades todas as preguntas que vos interesan, non? Eu, cando me plantexei escribir este libro, Contos nerviosos, quería facer algo diferente. Non algo diferente do que hai, eu preocupome de min mesmo, non? Sino algo diferente do que eu fixera ata entón. Porque a mí o que me gusta como escritor é variar. Facer sempre o mesmo, a verdad é que me aburre moito. Entón trato sempre de variar. Entón, eu escribira, eu só teño outro libro infantil de narrativa. Teño varios de poesía, pero de narrativa só teño un. Últimamente escribo máis poesía que narrativa. E é O brillo dos elefantes. O brillo dos elefantes é un libro totalmente distinto a este, non ten nada que ver. Un libro que naceu despois dunha viaxe que fixe na Centroamérica, nunha situación moi difícil, cun fotógrafo, un amigo meu, con unha persoa dunha ONG, e foi un momento en que non nacera de seguro, creo que no ano 99, 98, fataba un poquinho, pero bueno, houve un furacán que arrasou Centroamérica e, bueno, eu xa tiña planeada esa viaxe, pero fomos alá, percorremos todas as zonas aradas, eso sí que non estaba previsto na viaxe. Eu non tiña pensado escribir ningún libro, pero a miña volta, pois de repente algo me chamou para escribir o que vira ali. Pero eu non escribín sobre as catástrofes que vi, escribín sobre como era a vida ali contada por un neno. E ese, eu proviña dese libro. E entón quería facer algo totalmente distinto, porque é un libro moi poético e un libro contado en primeira persoa, moi distinto a este. Eu quería facer algo, claro, un libro con pouco humor, porque ali non hai moito espazo para o humor. Ese neno vive nunha situación casi de guerra, non? Había unha especie de esas guerras que casi non se chama guerra, pero que no fondo tamén son guerras, non?
guerras non declaradas, con moitas armas, con moita violencia, etc. Entón eu quería facer algo moi distinto con moito humor. E eu dixo, quero facer humor que me saia a mí de cando eu era neno. Como era o humor dos nenos? Entón eu plantexei como é o humor dos nenos, como era o meu humor cando era neno, como é o noso humor cando somos nenos, non? Pois eu creo que é un humor cheo de disparates, un humor disparatado. Eu non sei se aquí hai alguén que lle guste a literatura fantástica. Alguén lle gusta a literatura fantástica? Por lo menos hai unha persoa, non hai máis? Que raro. Outra. Van a aparecer. Outra, gústalos, non? Xa me parecía bien raro que non houvese máis. Bueno, pois, se ledes literatura fantástica, sabedes que hai moita fantasía, pero ese tipo de mundos fantásticos que aparecen nesa literatura é unha fantasía moi organizada, onde todo é crible, onde todo é verosímil, onde todo hai un sistema alrededor onde se move esa literatura, onde os personaxes se moven con lógica dentro dese mundo fantástico. Dentro do noso non, pero dentro dese mundo fantástico movense con lógica, non? Eu quería que os meus personaxes se movesen sin lógica, que non respondese, digamos, a eso que é organizado. Por qué? Porque eu decía, eu cando era neno, a miña imaginación era disparatada. A imaginación dos nenos non é organizada, non é algo moi planificado e coherente, é algo disparatado. Entón eu quería facer algo que fose moi disparatado. Por eso hai personaxes totalmente disparatados, como Amelio, non? Ou como esa nena que está no relato Dependes de nós, non? Dependes de nós, titulas. Sabemos quen é? Bueno, que lle cambiei o título varias veces. Sabedes que pasou? Que eu sabemos quen é. Logo, acordeime que había unha película que se titulaba Sabemos quen é. E cambiei o puxinlle Dependes de nós. Pero logo dixen, que me importa a miña película? Poño e Sabemos quen é. E volví a poñer ese título. Por eso ahora ás veces me confundo, porque manexei os dous títulos. Bueno, pois entón, esa outra nena suceden cousas que non teñen lógica, non? Que son absolutamente disparatadas, non? Bueno, pois eso é o que sucede, igual tamén no terceiro e no último relato, non? Suceden cousas moi disparatadas, porque esa imaginación dos nenos é unha imaginación sen lógica. Esa é a primeira cousa que me parece importante do libro. E logo hai outra cousa que a mí tamén me parece moi importante, e é que eu quería explorar, non? A confusión entre o real e o virtual. Vos movedes no mundo virtual, non? No mundo digital. Cantos de vos tedes alguna conta en internet? Non sei, Twitter, Facebook, Instagram, o que sexa, non? Alguén de vos lee en internet? Hai que ler. Bueno, pero lees cousas en internet. Non digo se estás en alguna plataforma de lectura. En que estás? En WhatsApp, vale. Eu tamén teño conta en WhatsApp. Pero bueno, non a uso casi, porque ao final así que tienes en WhatsApp, está ben. Bueno, pois claro, vos nacestes alá polo 2003, 2004, non? 2002, 2004, bueno, máis ou menos, nesa base, non? Bueno, pois no 2003 eu abrí o meu blog. É un dos máis antigos de Galicia, daquela non había blogs casi. E eu volvíme tolo para abrir ese blog. Parece mentira, o fácil que abriros un blog. Daquela era dificilísimo. Había que saber, había que controlar un inglés técnico que eu me volví tolo para entender. Había que controlar HTML, que era programación, hoxe non necesitas programación. E así, aprendendo aos poucos, fixademos, abrí no 2003, fun aprendendo, necesitei 2 meses para aprender. E a primeira cosa que escribí en Lanceta en xaneiro de 2004, a principios de xaneiro. Entón, cando vos chegastes ao mundo, o mundo xa estaba virtualizado, xa era virtual. Pero eu teño a maior parte do meu pasado nun mundo que non era virtual. Entón, nestes últimos anos, que está sucedendo? Que é algo moi importante para a literatura. Que a literatura está mesturando realidade e ficción. Sabedes cal é a tendencia das novelas que se escriben hoxe en día?
coller a realidade e convertila nunha historia de ficción. O sea, imaginadevos que eu chego e conto, estou aquí convivindo con vos un mes e logo conto como se fose unha novela o que vos sucede a vos día a día durante un mes. Bueno, pois esa é a tendencia que está vendo hoxe na narrativa, non? Entón está se producindo como unha especie de confusión entre a realidade e a ficción. Pero sabedes de onde ven todo iso? Dos videoxogos. Ven dos videoxogos e ven da potencia que ten o mundo virtual. Entón, eu quería reflexionar sobre esa confusión, non? Que para algunhas horas é unha confusión boa cando é premeditada, e para outras é unha confusión mala, é bastante perigosa se non sabemos distinguir o que é a realidade e o que é o mundo virtual, non? Entón, como vedes, en Contos Nerviosos, sobre todo no... Bueno, a nena esa é unha nena, non fago spoiler, non? Se todos vestes ao final, sabedes que é un personaxe de ficción, non? Ese é o primeiro toque de mesturar a realidade da ficción, que é un toque que está bastante pegado á realidade. Pero logo ven outro, que é Café Tropical, que xa está moi relacionado co que é a ficción pura, co que é o mundo virtual puro, non? Ese neno que a través dunha máquina convirte en realidade cousas que son virtuais. Fixades, os videoxogos que están facendo? Os videoxogos están facendo que a ficción entre nas nosas vidas. Que facía a literatura no momento? Meternos na ficción, non? Lemos unha novela e entramos na ficción. Agora a literatura ademais está levando a realidade, a ficción, e a pasa por ficción cando realmente é realidade. É un pouco curioso, verdad? Pero é que ademais os videoxogos están metendo a ficción nas nosas vidas, que eso non ocorreu nunca. Vamos poñer un exemplo clarísimo. Clarísimo. Bueno, máis fácil é Pokémon Go. O sea, ir por aí, non? Cazando fantasmas, non? Pokémon, bueno, Pokémon, que son como fantasmas. Ir por aí cazando Pokémon, que... Unha tontería. Eu non entro así unha tontería, non é. O que digo é que é meter a ficción nas nosas vidas. Pero vamos poñer o exemplo que vos ia poñer. A miña filla un día esquiando torceu unha perna, fixose dano e tiven que levar ao médico, non? Pois sabedes cal é a cuestión relevante aquí? Primeiro, que a miña filla non sabe esquiar e vos diredes normal, por iso torceu unha perna. Pero máis importante, a miña filla nunca foi a neve a esquiar. Nunca na súa vida. Qué bonito el recuerdo. ¿Verdad? Bueno, e sabedes como é posible iso? Ninguén se imagina como é posible iso? Sí. Como? No sé saber cómo... No sé cómo explicar. ¿Cuántos años tienes? 12. Normal. Pero é moi fácil, pensad un pouco. Unha caja de realidade virtual. No, pero vai por aí. Porque andaba con o móvil cando Non, pero podería ser, non ten móvil. Ainda. estaba na neve, non sabía, fixo un movimento. Viendo Na la neve tele. non estaba na neve. Jugando a la Wii. Aí, que mo dixo? Yo jugando a la Wii. Coa Wii. Xogando a Wii. Tamén, verdad? Coa Wii facemos cousas de ficción que poden repercutir nas nosas vidas. A ficción métese na nosa vida, non? Entón eu quería reflexionar sobre isto. Parece unha cousa así complicada, pero é unha cousa máis simple do que parece. E logo tamén hai outra cousa que quería comentar, que é acerca de algo que ten que ver con Amelio, coa primeira das historias, non? Eu creo con estas tres cousas, logo se queredes comentos algo de cada unha das historias, pero con estas tres cousas chega para que vos faledes, non? Bueno, o que quería comentarvos é Amelio é un neno que é alérxico ao ruido, non? É unha cosa rara, non? Non vos parece raro? Alerxia ao ruido, no mundo en que vivimos non se pode sobrevivir, aquí non. E sabedes por qué? Porque o ruido xa forma parte do noso, decir, nos pertencemos ao mundo do silencio, non? En teoría, non? Cando ainda non nacimos,
e flotamos no líquido amniótico das nosas nais, aí debe haber un silencio absoluto. Calculo eu, non me acordo. Procedemos do mundo do silencio, e a natureza, o estado natural o estado normal da natureza é o silencio, entendendo que se suma ao silencio o ruido do vento, o ruido dos animais, non? Pero o ruido que facemos as persoas, ese ruido forma xa parte de nós. Quen de vos pode imaginarse vivir sin ruido? Ti imaginaste vivir sin ruido? Ti imaginarías un día sair á rúa e de repente non escoitar ningún ruido, que os coches pasen en silencio, que as persoas non falen, todo silencio? A que non se debe imaginar? Imaginable pensar que eres sordo es eso mismo. Bueno, eso está moi ben. Eso é moi boa observación. Pero eso é algo particular, xa, non? Eso é unha persoa que ten un problema. É verdade o que dice. Pero ti imagínate a anomalía que significa non para unha persoa que ten un problema físico e, por lo tanto, non pode acceder ao ruido, sino a anomalía que sería, digamos, para a sociedade na que vivimos, un mundo en silencio. Sería algo rarísimo, non? Estresante. Así parece estresante. Pois mira, a miña nai vive soa, non? E a miña nai di que cando non escoita o ruido dos veciños, que os veciños fan ruido, está intranquila, que a ela lle gusta escoitar o ruido dos veciños. Non piso de arriba, non piso de abaixo, non? Claro, porque os ruidos se tranquilizan, gustan esos ruidos. Porque o silencio non existe nesa casa. ¿Verdad? Incluso o silencio non lo vende. Non vai muy caro. Bueno, yo creo que con estas tres cosas xa casi podes falar, non? Quería así, ahora vos contar, bueno, vos vistes que hai algunhas das historias que están como ligadas entre sí, non? A través de personaxes, a través de referencias a situacións, ou si de algunhas daríades vos conta, de outras non. Bueno, pois vou vos decir onde naceu esta historia que é Café Tropical. Café Tropical naceu dun poema, bueno, traio aquí unha edición que non é a correcta, pero era que tiña man, non atopei a outra. Café Tropical naceu dun libro meu que se chama Cidades, e naceu en concreto deste poema. Vou vos ler para que vexades onde naceu Café Tropical e en que está inspirado. Na cafetería hai flores de plástico que medran e se enredan e soben ata o teito e forman unha selva e atravesan a barra, acomodándose nas mesas e gabeando sobre a caixa registradora. Medran como as xirafas e nunca devoran os clientes porque son artificiais. O local chámase Café Tropical. Pois aquí naceu esta historia, a partir deste poema, para que vexades as relacións que eu establezo non só entre os contos, sino entre distintos libros meus. E agora vou vos ler outro poema e desme decir se vos lembra a algo de Contos Nerviosos. Este é outro poema tamén deste libro de Cidades. Cando chega a chuvia parece de fideos. Na cidade chove en amarelo e cando chove nada seré. A min gústame correr baixo a chuvia de fideos e sentir como me choupan o pelo, como me mollan os pés de amarelo e como saben a canela e a azafrán. E logo gústame irme para a cama a soñar co seu sabor ata que sae o sol. Bueno, non seredes dos que diredes, dos que decides, pa, poesía, bueno. Sí, ¿verdad? Sobre todo bien. Os que din va a poesía un rollo, logo ponen e se van un libro de poemas cando están enamorados ou baten a nenas escuras e as escondidas, para que non lo presa ninguén. Eso que sucede. Bueno, ahora deixo os que preguntedes vos o que queirades, parece? Sí, pues. Ben.
Pois, un pouco, pregúntame que me inspirou para facer o libro. Eu creo que un pouco o que contei ao principio, non? O feito de que eu quería facer algo distinto e o feito de que quería facer algo con humor. Porque, claro, o libro anterior que fixera, que foi ese do que vos falei ao principio, era un libro moi duro. Para mí un libro moi importante, para mí un libro que lle teño muchísimo cariño, pero un libro moi duro, ¿no? E entón eu quería facer algo totalmente distinto. E ademais porque a mí, cando escribo, necesito variar, ¿no? E hai uns diversos factores que me inspiraron a facer ese libro. Veredes que nese libro tamén hai crítica social. Hai unha mirada sobre a sociedade, sobre o mundo que nos rodea, e con eso eu tamén intento facer reflexionar. É moi importante que a literatura nos faga pensar. A literatura é para divertirnos e para pasarlo ben, iso é o primeiro, non? Pero ademais, a boa literatura nos axuda a pensar, nos axuda a ver o mundo. O sea, se vos, por exemplo, camiñades por unha rúa do Porriño, non? E vedes a rúa así o longo, non? Para adiante ou para atrás, que vedes? Pois os coches, os semáforos e a rúa ata onde nos dé a vista, non? Ou ata onde haxe un camión grande atrancando o paso, non? E logo xa non sei máis. Pero se subides ao edificio máis alto do Porriño, que non sei cal é, que vedes? Vedes todo vale. Se cadra tamén vedes o oso. E se cadra, pois vedes a Tatuí, non sei como o edificio de alto, non? Pero vedes moito máis. Iso que nos permite a literatura, estar arriba do edificio. Ler é iso, estar nas azoteas dos edificios e ter unha vista que vai moito máis alá das persoas que non leen. As persoas que non leen van por abaixo. As persoas que lemos estamos arriba nas azoteas. Temos unha visión muchísimo máis grande e máis ampla do mundo. E iso é moi importante. Dime. Alexa, ¿a silencio existe? Supoño que non existe, pero nunca se sabe, porque en alergias hai de todo. Mira, eu vou che contar a maneira. Eu, cando era estudante, cando estudaba na universidade, traballaba como camarero. E traballaba en pub. E recordo un tipo que tiña alergia a luz e iba sempre con gafas de sol. Entón, el facía así, non? E estaba normal, falaba contigo con gafas de sol. E en canto facía así, ao cabo de 2 minutos empezaba a espirrar, achis, e non paraba, e tiña que volver a facer así para parar. E tiña alergia a luz. Non sei se existe alergia ao silencio, pero desde logo a luz, eu sí que o vi. A mí non me gustaría ter alergia ao silencio, a luz tampouco. Que foi a seguinte? Que difícil, esa é unha pregunta difícil, pois a verdade que non o sei. Non teño ni idea. Mira, eu cando era neno vivía nunha aldea, en Crecente, que xa é onde queda. Meu pai era dali. E meu pai traballaba no campo e tiña 2 granxas. A verdade que na miña casa os libros que había eran sobre todo de galiñas. No cual tiñan feixes de libros de galiñas nos que consultaba, pois eu que sei. Eu non sei o que consultar, porque eu non os lía, non? Pois xa que eu o que podía ler eran libros de galiñas. Logo había algún libro máis perdido, pero na miña casa non había demasiados libros, había moi pouquiños. E non había ninguén na miña familia así que escribise, nin que lle gustase. Entón, son cosas que non te explicas, son cosas que levas dentro e que un día saen, non? É o que se chama vocación. Eu recordo que desde neno sempre quixen escribir, sempre. Por qué? Nin idea. É algo que te chama, que te atrae. Eu, no meu caso, digo que o levo no sangue. Eu sería escritor alguén de nacese. Se chego a nacer en Australia, pois sería escritor en Australia, seguramente. Pero non sei, son esas cousas que son difíciles de explicar. Eu, por exemplo, pois, hai para cousas para as que teño moita habilidade e moita capacidade, e para outras para as que non teño ninguna. Por exemplo, eu non teño memoria. Teño unha memoria, din que os peixes teñen 3 segundos de memoria, non? Que creo que a mesa é mentira. Pero bueno, pois a miña é ser parecida aos peixes, porque eu quedo sin memoria enseguida. Teño que apuntalo todo. Pero logo teño outras virtudes. Entón, son cosas que están, digamos, no noso ADN, supoño. Porque senón
é algo que eu non sei explicar. O que si sei explicar é que eu sempre fui moi teimudo, non? E dixen, quero escribir, quero ser escritor, quero escribir, quero ser escritor, quero escribir, quero ser escritor. E recordo que cando era adolescente os meus amigos decíanme, pero eso é moi difícil, eso non lo vas a conseguir. E eu decía, quero escribir, quero ser escritor, quero escribir, quero ser escritor. E ao final, se non se empeña, tampouco son tan difíciles as cousas. Eso non quere decir que sempre teñamos éxito, Eu tamén fracaso muitísimas veces. O fracaso é moi importante na vida, porque do fracaso aprendemos. Eu fracasei moitas veces, moitas, que sigo fracasando, e fracasarei moitas veces. O que se ve dos escritores son os éxitos, non é que sí? Pero os escritores fracasamos como todo o mundo, 1000 veces. E dos fracasos aprendemos. E hai que aprender a superarlos simplemente, e seguir tirando para adiante. Dime. ¿Qué te inspiraste para hacer un capítulo de o noso aniversario como cosa que non é moi rebelde, moi caprichosa? É caprichosa, verdad? En que me inspirei? Pois mira, sobre todo a cantidade de veces que eu fui a un sitio parecido coas miñas fillas e non me gustaban nada moitas cousas que eu vía ali. Non me gustaban nada. Non eran así desaseradas, O sea, cando faz unha sátira, non? Isto como unha sátira, non? Ironizas, non? É unha caricatura, non? Sabes? Cando ti ves alguna desas caricaturas de... que sei, de persoas ou... claro, de humoristas, non? Védelas. Bueno, pois, isto é como unha caricatura. A xente que fai caricaturas que fai exaxeran os arcos. Se ti tes un nariz grave, ponen mucho doble de grande, non? Bueno, pois isto igual, non? Eu fago unha caricatura, por lo tanto exaxero muitísimo, non? E exaxero para que? Para ridiculizar, para poñer en evidencia, para denunciar o que non me gusta, non? Pero, sobre todo, inspireime na cantidad de veces que eu fui a un sitio parecido e non me gustaba o que vi, e dixen, bueno, sempre me quedo eso aí, non? De decir, teño que escribir algo sobre isto. Logo hai sobre moitas cousas nas que digo, teño que escribir algo, pero logo non escribo porque non teño tempo, non me acordo, ou non me sae, ou que sei. Hai moitas tal. Ti tías a levantada, non? E como tardaste en poner o libro de compromisos? Pois sí que me pon un compromiso, porque se son sincero, non me acordo. Pois mira, non me acordo, e vouche decir porque non me acordo, porque este libro escribino hai bastante tempo. Entreguei un editorial que se chama Everest. E entón estivo ali un tempo, e traducirono, iba a salir en italiano e en castelán, e a editorial empezou a ter problemas. Entón foron ralentizando as saídas, se foi retrasando o proceso. Chegou un momento que a editorial tiña apuros serios. Entón eu falei co editor e dixo, bueno, como o ves, está ídelo sacar aínda, non? E dixome, sí, non te preocupes, vai agora o ilustrador. Mandaron o ilustrador, empezou a traballar o ilustrador, non? Durante todo este proceso, de repente, a editorial quebrou e desapareceu, ou xa non existe. E entón, as persoas que tiñamos libros aí, ou as persoas que tiñan libros publicados, se quedaron así, no aire. E entón tiven que empezar de novo. Por eso, hai tanto tempo que de verdad que non me acordo, bueno, tanto tempo, non sei, 4 ou 5 anos. Tería que facer un cálculo de canto tardei, pero se son sincero non teño ni idea, pode ser. A ver, eu escribo con calma. Hai cousas que podo escribirlas máis rápido, teño pouco tempo para escribir, e, por lo tanto, escribo con calma. Que eu che diga canto tempo tardei tampouco é real, tampouco é fiable, non? Porque eu che podo decir un mes. E ti podes decir, foxe rápido. Bueno, pero non é o mesmo un mes escribindo 24 horas ou escribindo 12 horas que un mes escribindo media hora. Eu podo decirche, teño un libro que tardei 10 anos. E é verdad, teño un libro que tardei 10 anos. Pero claro, de repente deixaba o libro 6 meses e non tocaba, logo volvía sobre él, volvía outra vez, poníame unha tempada. Pero, digamos que non é moi fiable, non? Que digamos canto tempo tardando en escribir, porque depende de moitos factores. Dime. Cal dos libros escribiches gustouche máis? Que difícil. Eso é como si ti tes irmáns. Imagínate que a tua nai ou teu pai lle din
cal dos teus fillos che gusta máis, é o teu favorito, non? Para ti é evidente, non? Para mí non é tan evidente, porque eu son como o pai dos meus libros, non? Entón, para mí non é evidente, é moi difícil. Todos os meus libros responden a unha época da miña vida, que non teñen directamente que ver comigo, conto moitas cousas que muitas veces non teñen nada que ver comigo, non? Pero igual, pero corresponden a unha época da miña vida. Si podo decir que hai libros que me costou máis escribir e outros que me costou menos escribir. Libros aos que estou, digamos, emocionalmente máis ligado e outros dos que estou emocionalmente máis afastado, non? Máis, que me quedan máis longe, non? E logo, os escritores tendemos casi sempre a identificarnos cos últimos libros que escribimos. Por qué? Porque está máis cerca no tempo do que fixemos. E entón parecenos que eses somos nos que nos recoñecemos máis. Porque eu miro para atrás e a primeira novela que escribí, que se titulaba Trailer, para escribirla estive durante 6 meses viaxando en camión con distintos camioneiros, viaxei por España, por Europa, por moitos sitios, non? E logo escribí esa novela. Bueno, pois cando escribí esa novela, publiqueina, saiu a primeira edición, cando saiu a segunda ou a terceira, non me acordo, decidí cambiar moitas cousas. E cambiei moitísimas cousas. E cando logo a terceira saiu igual, e hoxe digo, hai moito tempo que non se redita, pero hoxe digo, se tivese oportunidade, non? Pois volvería a cambiar a novela e quizáis volvería cara ao principio de todo, cara a primeira edición. Quero decir que depende do momento en que esteamos, os escritores temos unha opinión ou outra sobre os nosos propios textos e ademais somos capaces de facelos, refacelos, desfacelos, destruílos, de todo. Pois ese aquí creo que o mellor é que estamos moi longe dos nosos textos e que ninguén nos deixe tocar. Hai libros dos que estou emocionalmente moi cerca. Por exemplo, mira, escribín un libro que titula Territorio Ocupado, que é un libro sobre os saharauis e ademais vos sabedes seguro que bastante sobre os saharauis, porque ahora non sei, pero antigamente chegaban sempre o porriño, os nenos saharauis que viñan no Brando. Ninguén tivo nenos saharauis na súa casa? Sí. Nenos saharauis? Non direste, na vosa casa? A tua tía. Bueno, pois eses nenos saharauis antes chegaban o porriño sempre, cando viñan do Sáhara e logo se distribuían por toda Galicia, non? Bueno, pois eu escribí un libro sobre o Sáhara e estiven durante bastantes anos viaxando constantemente ao Sáhara, non? E ali fixe moitísimas amizades, moitos amigos, moitas relacións. E logo foi un libro que me resultou dificilísimo de escribir, porque tiña tantísima información, tantísimas horas de grabación, tantísimas cousas na cabeza, tanta documentación que non era capaz de separarme de todo o que tiña. E se non chega a ser polo meu compromiso con eles, tería mandado o libro directamente a papeleira. O sea, tería dito, bueno, o libro adiós, non son capaz de escribirte. Por que fun capaz de escribirlo? Porque eu decía, non me podo pasar non sei cantos anos indo ali e dicindolles que vou escribir un libro e agora chegar de novo ali e dicirlles que non fun capaz de escribirlo. Non me atreví a eso. Entón, gracias a eso fun capaz de escribirlo. Pero foi un libro durísimo de escribir para mí. Entón, claro, ese tipo de libros sínteste emocionalmente máis cercano, máis achegado. Dime. É difícil que se veña inspiración para escribir un libro? A ver, eu non creo exactamente na inspiración. Eu creo que o máis importante é traballar. Se ti dis, non estou inspirado, e te vas por aí e dis, xa escribirei cando este inspirado, entón non escribes nunca. Porque a inspiración é moi difícil que veña soa, non? O que tens que facer é traballar, non? E cando estás traballando, é certo que tens días mellores e días peores. Eso é unha realidade, non? Hai días que te sintes con máis forza e és capaz de escribir moito e as cousas saenche con moita fluidez, e hai días que estás espeso. Eu, por exemplo, cando me doi a cabeza e doime con frecuencia, porque tengo unha escoliose, teño a columna desviada e me doi con frecuencia, pois eses días costame moitísimo escribir, porque me distrae moitísimo a dor de cabeza, non son capaz de concentrarme, non? Iso é certo. Ahora, se non te sentas a traballar, que é o básico para escribir, entón, nin inspiración, nin nada. O fundamental é traballar. E a golpe de traballar, de facer, e refacer, e volver a refacer, entón, é como... Mira, eu cando vou falar dunha novela que se titula A punta de pistola, que está na colección Fora de Xogo, que é xuvenil, cando vou falar desa novela, e só fago con esa novela, levo un PowerPoint e ensino as distintas versións da novela. E habitualmente
casi todo o mundo queda alucinado do moito que corrixe, recorrixe, refase. Entón, este era o primeiro folio, pois pone unha página calquera. Era así, todas as correccións miñas amaban tal, tachóns, casi non se entende. Logo, como quedou, el limpo despois. E logo as novas correccións que fixen nesa segunda folla. Logo volvín a pasar ao limpo. Logo as correccións na terceira folla. E así 4, 5, 6 veces. Entón, claro, ensinas ese proceso e velo é moi chamativo, non? Claro, que a lingua e o estilo hai que traballarlos muitísimo. Non saen sós. Non saen nunca sós. Dime. Mirando pasado, que libro marcou a tua xuventude? Perdón, que non entendí. Mirando pasado, que libro marcou a tua xuventude? Que difícil, que difícil. Pois mira, eu creo que, sabes o que che decía antes? A ver, eu vivi un tempo distinto, bastante distinto do noso, non? Sabes o que che decía antes, que na miña casa non había demasiados libros e tal? Bueno, pois, eu o que recordo na miña adolescencia é que eu quería ler moito, porque quería ler, porque me gustaba ler, non? Pero non sabía que ler, e non tiña ninguén que me orientase. E daquela, polo menos no colexo onde eu estive, que era un horror. Eu, ademais, viña dun colexo, primeiro estive nunha unitaria na aldea do meu pai, e logo me mandaron para Vigo, a casa dos meus avós, e fui a un colexo que estaba moi ben, dos que teño uns recordos maravillosos. Eu non son nada amigo deso de reunirse, non sei cantos anos, ir a cear con seus compañeiros, e acabo de facer, fixados, que creo que o único centro que faría, non? E logo pasei a outro centro que era todo o contrario. Era un centro que era un horror. E era un horror e ademais estábamos asustadísimos nas clases. Pegaban unhas varas gordas das perchas. Non a vara redonda esa, non, a que é alongada e esa que é grosa. Poñíamos a man e nos daban. A varios compañeros meus tiveron que levarlos a urgencias porque lle fixeron saltar os tendóns. Entón, imaginade, estábamos na clase aterrorizados. Eu comía no colexo, entraba ás 8 da mañá e teóricamente saíamos a 7 da tarde, pero prácticamente todos os días dos 2 anos que eu pasei ali, prácticamente todos os días quedábamos 2 horas máis castigados. E daquela non pasaba nada, era así. En canto alguén facía algo, toda a clase castigada 2 horas máis. Entón eu saía ás 9 da noite e era como un pesadero, porque era como vivir naquele lugar, como vivir naquele centro. E a mí cando me castigaban, que nos castigaban sempre, porque por respirar se te castigaban, cando te castigaban, ibas á biblioteca. E a biblioteca era como un cuartucho pequeno, como de aquí, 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 que ninguén usaba, ti entrabas, alguén te pechaba con chave desde fora e non podías sair dali hasta que alguén te viniese a rescatar. Ás veces pasabas horas ali metido. E eu metíame ali, os libros eran todos libros para adultos que non entendía, e eu recordo que había un libro que non entendía absolutamente nada, que se titulaba Odessa. E eu, como quería ler, pues lía, non entendía nada, pero eu lía, que non tinha outra cosa que facer, e lía naquele libro. Logo, máis adiante, non, cando xa estaba eu no equivalente a segundo bacharelato de hoxe, estaba moi de moda un escritor alemán que se chamaba Wintergrass, que se chamaba Hermann Hesse. E a xente que me rodeaba a min decía, este escritor é moi bo, todo o mundo decía, estaba de moda aquí naquela época. E eu li aquele escritor, porque decía, bueno, isto que hai que ler, pues lerei, non? E eu tampouco entendía nada daquele escritor, non? E non me gustaba nada. Tampouco me atrevía a decir que non sei cantos anos tiña, tenía 17 anos, 18 anos, non sei cantos anos tiña. Non me atrevía a decir, joder, que isto un coñazo, porque todo o mundo decía que era tan bo, e eu decía, será tan bo. Oxe, aseguroche que para mí Hermann Hesse é un puto coñazo. Perdón por a expresión, pero que é así, pero daquela non me atrevía a decir, non? Hai escritores que para unha persoa son moi bons e para outras son moi malos. E iso é así, porque as persoas non percibimos as palabras do mesmo xeito, porque as persoas somos diferentes, estamos, digamos, feitas de diferente forma. E non só estamos feitas de diferente forma, sino que a nosa forma de recibir os libros ten que ver con como recibimos as palabras ao longo das nosas vidas, e que tipo de palabras recibimos ao longo das nosas vidas. E iso é moi importante. E logo, pois, non sei, por iso eu non che podo decir, é que este foi un libro que me deslumbrou, porque foi unha época para mí moi difícil, onde eu tiña moi poucas veces. Logo, a partir dos 20 anos, sí, xa, entón podo decirche, non? Pero antes, para mí era moi difícil, porque naquela época non te orientaba ninguén, non te estimulaban a ler, non? Entón, por lo menos nos lugares onde eu estive.
supoño que en outros lugares sí, pero eu non tiven a boa sorte de caer nun lugar onde se me estimulase. Entón, tiven a boa sorte de caer nun bo centro que pechou cando eu estaba en sexto de XB, daquela era XB, non? E entón, pechou, e como pechou, foi cando fun parar a ese outro centro, o que fun porque meu pai me meteron unha propaganda no buzón, e meu pai, como outro pechaba, dixo, pois aquí. Sin meu criterio que aquel, e eu fun parar naquele horror de sitio. Pois fíxate, cando eu conto cosas ao colexio, a xente, como claro, nos contamos cosas tan duras, a xente di, jo, que exagerado es, non sería para tanto, non? E hai pouco, bueno, hai xa uns anos, e son amigo dun arquitecto no Marque, onde vivo eu, son amigo dun arquitecto que un día falando démonos conta de que él tamén estivo ali. E él conta cousas moito peores que as miñas. Pero sabedes por qué? Porque resulta que él era interno, porque aquel colexio tiña internado. Eu estaba hasta as 9 da noite, pero él era interno. E, por lo tanto, pasaba ali tamén as noites. O sea, non saía do centro. E entón, as cousas que contaba eran terribles, terribles, moito peor que as miñas. Entón, agora podo decir, non me credes, pois falaba con esta persoa. E nun ambiente así moi difícil, o estímulo. Veña, ti que levas moito tempo que me levantaba. Cal foi o libro que máis gustouche escribir? Máis dixeches que este é o libro que máis gustouche. Escribir. Que difícil, Cal me gustou máis escribir? Mira, eu os libros cos que eu paso realmente ben escribindo, realmente ben, son os de poesía infantil. O meu gato en poeta, poemas virollos para ver cos ollos. Con eses pasei normalmente ben, porque eu fago as ilustracións e escribo, fago as dúas cousas. E vou combinando todo, non? E concibo os libros globalmente. Entón, eu non ilustro a man, eu non sei dibuixar, non? Pero manexo programas informáticos, deseño as páxinas, deseño os elementos, fago debuxos con programas informáticos ou con tipografías, e entón, gracias a eso, a verdade que son libros cos que paso moi ben cando estou escribindo, pero moi ben. Logo, cos outros libros, tes varios momentos. Tes momentos en que pasas ben e momentos en que pasas mal. O sea, eu hai veces que escribindo paso ben e correxindo paso mal, e hai veces que ao revés, que escribindo paso mal e logo cando paso ben e correxindo, cando xa está máis avanzado e releo. Porque realmente teño dúas formas de escribir. Eu escribo de dúas formas distintas, dependendo do libro. Unha é escribir rápido e logo correxo muitísimo, pero iso me permite avanzar e iso utilizo para determinados tipos de libros. E outra é escribir moi lentamente, moi a modo, e logo correxo moito menos, porque son textos moito máis elaborados. Tamén correxir hai que correxir sempre, pero xa moito menos, non? Porque son textos máis elaborados. Por exemplo, o Método Estefantes está escrito moi lentamente, porque é un estilo que requería esa lentitude, non? Por eso non se pode decir exactamente, pero sobre todo con os dous de poesía infantil son os que mellor van ser. Dime. Cal foi o teu primeiro conto que escribiste? O primeiro conto que escribí. O primeiro conto que escribí non o publiquei. O primeiro conto que escribí, non sei, era un neno. Teño cousas, moitas tireinas, pero teño cousas de cando era moi neno, pero moi neno. As primeiras cousas que escribí, mira, no primeiro colexio no que estive, ese do que se falaba eu, tiñamos unha profesora que nos facía escribir un conto a semana, non? Unha profesora de lingua, que era unha cousa que a mí me gustaba moito. E logo había que, entre todos, votábamos, todos víamos o conto alto e votábamos a ver cal nos gustaba máis. E os meus casi sempre gañaban. A verdade, non gañaban por ser os mellores. Gañaban porque eran moi divertidos. E como eran moi divertidos, que se entendía moito, pois entón votaban a mí, non? E eu collín o truquillo e decía, tenemos que facer os divertidos para gañar, non? A verdade, que se eu penso así ben, non é xusto que gañase eu, porque non eran os mellores. Pero como facían rir moito, pois casi sempre gañaban. Esa é a verdade. E entón supoño que serían aqueles os primeiros que escribí.
Logo, cando eu tiña 14 anos, escribí xa unha historia moi longa nunha libreta que tiña, e en sí a libreta inteira. Era como unha novela pequena. E entón, en sí a libreta, e a verdade é que eu pensei, vale, que un escritor teña os seus escritos nunha libreta, que pouco mérito ten. Eu decía, os escritores teñen que ter, polo menos, a máquina, non había ordenadores daquela, polo menos a máquina os seus escritos. E meu pai, que estivera en Cuba emigrado, porque tiene unha máquina de escribir que non utilizaba, dixenlle, por que non presta esa máquina e tal? E prestou unha. E entón, dixen, teño que pasar esta máquina. E me puxen diante da máquina, e entón, se tiña que pasar, eu que sei, hoxe pola mañán, onde está o H? Media hora buscando o H. Ahora o de hoxe. E para pasar eso, para pasar unha frase, estaba media hora dentro da máquina. Entón eu fui resumindo, e aquilo que era tan longo se foi convertindo en algo cada vez máis delgado, porque non tiña paciencia para pasar todo aquilo. E ao final quedou nun par, nada máis. Alguén preguntou por aí, ¿sí? Veña, ti e logo ti. O que máis me gustou é que é difícil. A ver, eu teño moito cariño de Amelio, teño cariño a todos, porque son todos meus, pero teño moito cariño de Amelio, tamén o de Café Tornillo, é que lle teño cariño a todos. Mas se intento de quedarme con quizás con Amelio, pero non sei, é moi difícil decir eso. Dime ti. Que pregunta da ministra? Vaya pregunta, Pero mira, que se pode escoller non sabes sumar ou restar. Como 60? Fran, 53. se che parece, deixamos para que así, ¿verdad? Vale. A ver, por favor, vimos de entregar uns agasallos a Fran por vir a onda nos. Mira, regalos, son aqueles que están aquí. E Pablo, tamén lle quería dar algo a Fran, verdad? Que se decidiu agora mentre se estaba aí. Moitas grazas. Moitas grazas, creo que esta fin de semana vou almorzar moi ben. Quédate o superior do vestido. Sí. Moitas grazas. Pablo, gustalle moito escribir. Non queres ler? Pois adiante. Eu sou unha persoa divertida, sensacional, e sobre todo escribo muchos libros. É unha persoa especial, e cando escribo libros, distinto as persoas que lo leen. Iso é bonito, lo de leer libros. É alguén que lle gusta e encanta, por exemplo. A mí me gustan los libros de Fran Alonso, casi de cine, casi de Rey, de algunos más. Pero o que máis me gustou é de Fran Alonso, que este libro lo he dedicado a todos os colexios e persoas de todo o mundo. Pois moitísimas grazas. Aquí está o vosso traballo, supoño, así que lerei no cantado. Eu ahora ensino vos esto. Ata aquí chega esta charla e agora podemos ir e podes pedir as nosas obras. E a vos por lelas.